días. Esta convocatoria de hoxe ten como motivo de motivada para facer a presentación do acto que celebraremos os socialistas galegos o vindeiro domingo para celebrar un acto lógicamente festivo, un acto de participación da militancia do Partido Socialista para celebrar os 3 anos que se produciron das eleccións do día 19 e para celebrar tamén a xestión que o goberno impulsado dentro do Partido Socialista presidido por Emilio Pérez Touriño leva durante este período. O Partido Socialista comprometeuse hai 3 anos a poñer en marcha un goberno de progreso en Galicia, un goberno para o cambio. E o Partido Socialista leva traballando de xeito intenso, arduo, durante este período para producir os cambios que Galicia necesitaba e seguiremos traballando nese senso nos vindeiros anos. Estamos nun proceso de transformación intenso e profundo en Galicia, nun proceso de cambio, rompendo barreiras. Este é un goberno que está desde o primeiro momento rompendo barreiras que aillaban a Galicia de algún xeito para posibilitar o que pretendemos que haxa un progreso, un desenvolvemento máis activo, máis potente no noso país, que haxa un cambio na protección, na estructura, na organización territorial do noso país, na protección do noso territorio, un cambio na protección do noso medio ambiente, un cambio nas formas de facer política baseadas a través do diálogo, un cambio nas relacións cos cidadáns a través da transparencia, un cambio na protección, na relación cos cidadáns que máis necesitan o apoio das institucións e dos gobernos a través de políticas sociais intensas, un cambio con unha educación posta en marcha para que as próximas xeneracións sexan as mellores formadas de Galicia e tomen as riendas do noso país, un cambio, en fin, para que haxa un país máis desenvolvido e con os nosos cidadáns máis protegidos e máis atendidos. Os cambios, todos os procesos de transformación teñen sempre protagonistas. Esos cambios sempre teñen xente detrás que está impulsando e propiciando esos cambios. E os cambios en Galicia, os cambios propiciados polo Partido Socialista, teñen múltiples protagonistas. Pero teñen fundamentalmente 2 protagonistas principais. Os cambios propiciados durante este tempo. Un dos protagonistas é a militancia do noso partido, os militantes socialistas que impulsaron, axudaron a que este cambio fora posible, e outro protagonista principal é o propio presidente e antigo secretario xeral do Partido Socialista, Emilio Pérez Touriño. Me atrevería a decir, temos a seguridade de que este cambio vai a continuar dentro de un ano cando se realicen as próximas eleccións. Queremos que esas sexan as eleccións da consolidación do cambio, as eleccións que fixen unha Galicia máis moderna, máis desenvolvida, máis social, máis comprometida, máis cercana aos cidadáns. Esa é a Galicia que pretendemos e esa Galicia que estamos a construir. E queremos que o próximo domingo sexa o punto de partida para iniciar os traballos de cara ao próximo goberno, o goberno da consolidación do cambio. O goberno que vai abrir a Galicia, o mundo, e convertir a nosa comunidade nun referente atractivo, nun referente na política nacional e na política europea. Iso é o que pretende o Partido Socialista. Estamos moi satisfeitos do apoio, do impulso de toda a nosa militancia, cada día máis amplia, cada día máis forte, cada día máis comprometida co partido e co goberno, e que é unha peza fundamental, como decía o propio secretario xeral presidente da Xunta, dese cambio que aspiramos. E dito isto, os esperamos o domingo no pabellón do Restollal, unha novedade, non tiñamos feito actos neste pabellón, e esperamos que se sea un acto que impulse e que poña os pilas ao Partido Socialista para encarar o traballo que temos de aquí en adiante e para celebrar o traballo feito durante os anos pasados.